Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Hoxe imos ir moi rápido, que me fai moitísima ilusión a nosa convidada de hoxe, que ven a presentar novo disco. E eu, fai uns días, puiden comprar, adquirir o seu primeiro traballo en vinilo, que vai a gozar de escoitalo en vinilo sentadiño aquí nesta silla outro día pola noite cunha veliña, que maravilla, e que gozada de novo disco que está presentando, así que vou na poñerse en pantalla porque xente, hoxe temos con nos a Antía Muiño. Que tal, como estás? Hola, moi ben, moi ben. Ese disco que me comprei vinilo, estás presentando un novo traballo, ves de presentalo en directo en Santiago de Compostela, ves de estar en Bruselas actuando con Bayuca no Emigrasón, vaya semanas, vaya días intensos estás tendo, como estás levando? Pois agora estou xa un pouco máis relaxadiña e calmada, pero a verdade é que non só semanas, o sea, levo como uns meses pois de moito currar, de moito ajetreo, porque, bueno, claro, estaba a presentación do meu disco, toda esta xira que arranca xa, no? E despois todos os bolos tamén con Bayuca, claro, entón, sí, a verdade é que bastante traballo. Bastante traballo, pero imagino que bonito, non? Porque ao final significa que tanto a parte con Bayuca como a túa parte como Antía Muiño, non? Que o que vamos a presentar hoxe aquí está funcionando, vai saindo cousas, ven unha gira por diante moi boa, co cal cansada pero ilusionada, non? Sí, ilusionada e agradecida, porque é certo que non é fácil, e sí, moi ilusionada. Xa che digo, ahora despois do concerto de presentación, que era o que máis tamén o que máis expectativas lle tiña, había un curro aí detrás como moi grande, non só por facer, bueno, moitos dos temas por primeira vez, senón porque tamén tivemos un montón de colaboracións, foi a nivel produción foi unha cousa como bastante grande, non? E síntome agora mismo estou como nun estado de alivio tamén, non? Porque claro, tiña moitos nervios, o sea, moitas ganas, moita ilusión, pero tamén moitos nervios. E saliu tan ben que estou, agora mesmo estou, vamos, super relaxada, super feliz e encarando os que veñen agora. Que, bueno, sí, hai que seguir. E que ven intenso, falaremos despois desto porque ven moi intenso, que está anunciado e o que seguro que está por aí que todavía non se pode coñecer. Como dicimos, publicas este Anfibia por veces, non? Que chega 3 anos despois dese carta aberta que eu ensinaba o vinilo. É certo que no mundo que vimos agora mesmo da música, na industria, tal e como é todo, pode parecer moitísimo tempo, non? Entre un traballo e outro, eu sempre digo que os artistas tens que sacar as cousas cando queredes, como queredes e co tempo que se precisa máis alá dos tempos que marquen alguén. Pero como viviches ti todo este tempo entre ambos discos? Pois, a ver, é certo que entre Carta Aberta e este, Anfibia por veces, é certo que sí que fun sacando sinxelos ou colaboracións, non? Pero eu a verdade é que digamos que intento ser como moi fiel, non, aos meus impulsos e tamén é certo que son unha persoa que penso moito, o sea, penso moito as cousas e doulle bastantes voltas, pero no momento no que decido, veña, xa, hai que facelo, son como moi rápida, sabes? E moi, bueno, moi de pasar a acción e moi productiva. Entón, bueno, como vivín? Pois, xa che digo, creo que me tomei o tempo como para eh, respirar as cousas, compoñer tamén, non? Ao final neste disco unha das cousas así máis difíciles para min foi elexir un pouco que temas iban ir dentro del, porque é certo que, claro, en todos estes anos pois teño aí como moitos traballos, moitas ideas, non? Entón unha das cousas tamén complexas foi elexir que temas iban ir dentro deste disco, con quen producilo, bueno, unha serie de cousas que sí que é certo que lle din moitas voltas e despois como son unha persoa tamén bastante inquieta no sentido de que me gusta moito experimentar e probar cousas diferentes, non? Pois tamén ese tipo de elección, non? Bueno, como imos vestir este disco? Que imos facer? Algo máis conceptual, menos conceptual? Entón, todo este proceso, pois sí que me fixo falta, digamos, ter tempo como para decidilo. Dentro deste proceso que dicías agora, non? De
como facer, que cancións elexir, facer o conceptual, de como estruturar todo. Este lanzamento, non, ese carta aberta, ese primeiro disco que a verdade é que resultou bastante non, moi ben aceptado pola crítica, polo público, foi un debut, por así decirlo, moi interesante. Que che serviu a ti? O que significou ese traballo, todo o que veu despois, para isto que estamos a contar, que estás a contar de darlle forma a este novo disco? Que é o que aprendiches? Pois, a ver, ese disco naceu, sempre o digo, porque foi así tal cual, naceu como sen moitas expectativas, non? É dicir, eu quería recoller o que xa viña facendo uns anos antes, que, bueno, pues era a miña música, sobre todo en directos, non? Entón, eu sabía que quería recoller o que estaba facendo, entón, digamos que foi un disco totalmente autoproducido de xuntarnos con Miguel Arribas e con Nerea Quincoces, que é a percusionista que está no disco, e decir, bueno, pois gravámolo en directo, gravámolo ali no País Vasco, e entón, sinto que recolle un pouco o que como eu era, non, nese momento, o que eu quería decir ou como eu me quería presentar na escena e neste mundo, non? Claro, a partir de aí, pois, aprendí moito máis, porque claro, como dis ti, pois ao final tuvo bastante boa acollida, entón, claro, xa me metín un pouco máis na roda, non? Entón, claro, sabes as cousas dende outra perspectiva, dende outra maneira. Tiña claro, por exemplo, que este disco, Anfibia por veces, sí que quería traballalo cun productor, non? Por eso está aí tamén a figura do Heavy. Non sei, creo que, digamos que bueno, que de todo vou aprendendo e sinto que medrei moito, sabes, como artista e como profesional nestes 3 anos, pois si, medrei moito. De hecho, Teño esa sensación. dicías ahora nomabas a Heavy, non? Comentabas tamén antes un pouco todo ese proceso oculto que a xente non ve, porque o público vemos moitas veces, non? Sacar cancións e non entendemos que hai moito proceso de elegir cancións, darlle forma, a parte do produtor. Ti te metes neste caso con Heavy, que eu o dixen aquí moitas veces, é desas figuras un pouco, non sei, como icónicas da música en Galicia, que creo que teño a sensación que non lle damos o valor real que ten por todo o que fixo con moitos proxectos. Que significa para ti traballar con el e o que dicías agora, non? Pasas de ser algo máis autoproducido, algo máis feito na casa, algo máis un pouco daquela maneira, entre comillas, non? Lóxicamente, entendes isto que digo, pero pasas a meterte con Heavy xa no estudio, que este paso, como vives? Pois, mira, Heavy xa o coñecía porque é o noso técnico de son, non? O sea, ven con nosos concertos e eu buscaba unha persoa, o sea, quería traballar con alguén alleo, pero non tan alleo, é dicir, que me coñecera, que me vira en vivo, que, bueno, que puidera tamén ver como cales son os meus puntos fortes, os menos fortes, non? Entón, dende aí traballar. E para min isto era super importante e sobre todo buscar tamén unha persoa, eso, que tamén se adapte, non? Pero á vez que teña uns referentes distintos. Entón, pois heavy, e ademais que me encanta o como el como artista e como produtor e todos os traballos que ten feito, pois entón dixen, bueno, este disco ten que ser con heavy, non? E eu quería tamén buscar eso, esa mirada allea con unha persoa como é heavy que ten uns referentes en principio, a priori, diferentes aos meus, non? E unha das cousas que eu quería deste disco era tamén sacar os temas igual pois dunha estética como máis cancionil, non? Ou máis folky, quería romper un pouco con iso, non? Que nalgúns temas pois se nota bastante. Entón, para min traballar con heavy pois foi moi divertido. O sea, como todo, non? Hai momentos máis de intensidade e máis tal, pero en xeral foi moi guai. Ademais que heavy ten esa maneira de traballar no estudio como buscando sempre o mellor son, a mellor colocación de micro, bueno, evidentemente pensan moito estas cousas, non? E despois que as grabacións son todas prácticamente en directo, é dicir, todos os músicos nunha sala, na mesma sala, casi non hai edición, non? Entón é como, bueno, estas cousas que a min tamén son proclive
a gravar así, xa a carta aberta fora así. Entón, estas cousas así desa chispiña aí que se escoita, non? Cando gravas en directo na mesma sala co resto dos músicos, sí que creo que se nota. E sí que creo que é algo que tamén hai que poñer en valor. É que eu sempre digo que a figura dos produtores en sí son... Outro día dicíame nunha conversa que os produtores teñen como un 50-60% de valor no produto final, no sentido de que o produtor pode facer que un tema sexa maravilloso porque o eleva a un punto moi guapo, ou pode destrozalo por completo e matar a identidade, e vai nun caso como o teu, porque ao final eu sempre digo que hai cancións que se prestan un pouco a dar igual entre comillas o que se faga, que son cancións un pouco máis de baile, sen nada máis que simplemente pois, disfrutar, entre comillas, con todo o respeto sempre que digo isto, non? Xa está, despois están as cancións como a túa, máis de autor, máis íntimas, con historia, que, ostras, depende como faga o produtor, o que ti tes na mente, por moito que ti queiras salir un poquinho, como dicías agora, de canción de autor máis pura, ostras, poden levar a un punto no que sexa peor por completo do que ti queres e matar a canción como tiña que ser. Sí, ese é un perigo, claro, cando, bueno, un perigo, quero dicir, algo que pode pasar cando traballas cunha persoa, pois eso, con outra persoa, no? Que pode facelo con toda a súa boa intención, pero non funcionar, e que eso é un pouco que te arriscas, é así. Pero eu creo que co heavy, pois eso, por eso, o sea, eu por eso quería traballar con alguén que xa me coñecese, no? E ademais co que hai moi boa comunicación, que ao final tamén era un diálogo, no? O sea, moitas cousas xa estaban feitas, outras sí que se lle deu unha reviravolta bastante grande, outras non moito, sabes? Igual había que a produción é máis ten que ver con recoller ese sonido, coa grabación en sí, ¿no? Entón, creo que o equilibrio estuvo chulo. E xa che digo, como tamén foi unha cousa de que de miña tamén, non? Quero decir que os dous estábamos totalmente en comunicación todo o tempo, o sea, eu non me planteo nunca deixar como Libertad os meus absoluta, non? temas. Se non... Claro, no, é como vamos Pod, e Heavy tamén traballa así, non? Que vamos xuntarnos, oye, este tema que podemos facer con el, non? Entón unha cousa así entre todos e eso creo que é o chulo, polo menos na miña maneira de entender a música. e dicías, ademais, grabando a música en directo cos músicos ali no estudio, que máis alá de todo que ten estudio, que o estudio ten cosas bonitas, ten cosas estresantes, porque son moitas horas, dar moitas voltas e ao final, oye, Sí. é un curro moi tocho, pero poder facer en directo a música, poder ter a xente, poder facer todo así in situ, máis alá de como queda, non? A hora de escoitalo, ten esa parte de diversión, no? De parque de atraccións, un pouco de momento así que alegre, que dá outra vida ao proceso, non fai que sexa un pouco máis ameno. Sí, hai depende do día, tamén che digo, e depende do momento, porque sí que é verdad que hubo, claro, ao principio é como que eh, hai temas que, bueno, ibas un pouco, ostras, que ao final tes o tempo limitado tamén no estudio, ¿no? Entón vas así, bueno, un pouco nervioso, ¿no? Pero o resultado foi moi guai. E o que diste de experimentar, depende do tema, ¿no? Pero hai algúns temas que prácticamente se construíron no estudio e no momento, que ten esa frescura de decir, ostras, pois ahora fai isto, ahora fai outro, ahora tal. Si tes tempo no estudio, mola facer eso, sabes? Porque sí que aparecen cousas que nacen de aquí, do impulso, do que estás a sentir no momento co resto de músicos. Non é algo moi intelectualizado, sino que sale. Entón, por exemplo, eu que sei, eu canto, non? Por exemplo, que é un tema, bueno, un tema inspirado así no mundo do folclore latinoamericano, bueno, parecido a unha chacarera, un ritmo parecido a unha chacarera, pero sí que queríamos facer este tema pois dándolle moito protagonismo á guitarra. Entón, bueno, neste tema está tocando a guitarra Brian Atchin, Miguel Arribas tamén o saxo, e queríamos que a percusión fose toda coa guitarra, feita coa guitarra ou con elementos relacionados coa guitarra. E ao final da experimentación e de probar, pois, por exemplo, o bombo que está sonando está feito golpeando a funda da guitarra Anda! e ecualizando, Heavy sacoulle un sonidazo e sona que flipas ese bombo. E despois, pois, dixemos, bueno, ahora que podemos engadir
queríamos engadir unhas sementes, entón para facelo un pouco máis galego, que eu quería que sí, vale, unha chacarera, pero identidade galega, Sí. ¿no? Pois collimos unha peneira, puxemos unhas fabas, entón, sabes, ese tipo de cousas que ao final son únicas, que é algo que tamén Heavy insiste moito, ¿no? En sacar un sonido que sexa solo teu, o sea, que non se poda replicar, que ninguén se poda replicar. É algo único do momento, dun momento determinado, ¿no? Entón, este tipo de experimentación faise moi ben, pois eso, cando tes tempo e cando estás no estudio aí co resto de músicos vivindo a música. Sí, porque además tamén para eles supoño que tamén lles fai un pouco máis partícipes, non? Que non sexa simplemente chegar e que ti heavy lle digades, oye, tens que tocar isto, esta é a partitura, isto é o que hai que Ah, facer, e xa está, que teñan un pouco pues, esta posibilidade de ser partícipes da creación, de aportar, que tamén, ostras, dá outro rollo, que igual non se sinte, moito público igual non o sinte escoitalo, pero sí que hai, cando hai máis vida a hora de crear, cambia todo. sí, sí, dá outra vidilla, hai outra vidilla. Tamén che digo que depende do tema, ¿no? Porque hai temas que igual che piden ser un pouco Sí, máis máis exactos, máis... é máis exacto porque queres conseguir algo determinado, non? Pero en xeral a min gustame moito dar como esa liberdade aos músicos porque teño a sorte de traballar con músicos moi talentosos e tamén me mola, evidentemente, que eles aporten, claro, sí, sí, e que nos nutramos ao final, non? De todos. Ti comentabas tamén agora que querías darlle outra vida, non, á canción de autor. Eu sempre defendo, e aquí entrevistei xa uns cuantos cantautores e cantautoras, que parece como que a canción de autor, un cantautor, ten que ser simplemente guitarra, voz, cancións como xa máis tristes de por sí, sen nada que envolva, a vista está no teu traballo, por exemplo, MJ Pérez que acaba de sacar tamén disco, que se lle pode dar outra vida, que se lle pode dar outro empaque, dar outra, bueno, como outra forma, mantendo a característica da canción de autor e mantendo pois ese sentimento propio pois do que é unha canción de autor, ou incluso escapando de simplemente amor ou desamor, non? Sí, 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 por eso sempre digo que a mí que me gusta escapar un pouquiño deses clichés asociados que ti acabas de mencionar, non? O que é unha cantautora, o que é ser unha cantautora. Eu, claro, son unha cantautora porque precisamente canto e compoño os meus temas, non? E Mm. toco a guitarra tamén, claro. Pero sí que é certo que me sinto como, non sei como explicalo, como máis aberta a moitas outras cousas. Quero dicir que non me sinto moi dentro desa etiqueta simplemente porque podo facer un tema con guitarra, pero como no disco, podo facer outro con violonchelo ou cunha brass band, no? Quero dicir, e a canción sigue no centro, que é o que é importante para min, o sea, eu síntome máis como creadora e resulta que a guitarra é o instrumento no que me formei, non? Entón, claro, por eso de aí nacen as ideas e nacen as melodías e as cancións. Pero sí que é certo que sí, que pouco a pouco estamos mudando, ¿no? Tamén como esa idea do que é unha cantautora ou un cantautor, sí. E que ademais eu creo que moitas veces nos emperramos en poñer, al final hai que poñer etiquetas na música pois para que a xente un pouco sepa o que pode escoitar e igual se anime máis a poder facelo, pero a veces nos limitamos tanto a dicir, no, cantautor, xa pensar automáticamente sobre guitarra e voz ou pensamos noutro estilo, unha cousa que eu sempre defenderei dos artistas é que podedes, debedes e se vos apetece explorar sonidos, facer cambios e se de repente me sacas un disco solo guitarra e voz sen nada máis e o siguiente me fas un rollo rock porque che apetece, pois xa está, e vas a seguir Mm. sendo cantautora se o siguiente disco é 100% rock, heavy metal e o que sei, non? Ujú. Sí, eu síntome moi así, a verdade. Entón, creo que, o sea, está no meu ánimo como experimentar e buscar novos sonidos. Eu non sei, para mí sería unha pena como nun futuro ter que limitar algo da miña creatividade porque non sei como se vai recibir, non? Ou porque non entra dentro da etiqueta que o mercado quere que eu, digamos, me desenvolva, non? Entón, para min eso, é que prefiro dedicarme a outra cousa, o sea, que non vai comigo, non? Entón, sí que eso, sempre digo que me sinto super libre e que tan pronto un día podo facer algo como de guitarra e voz, super crudo e super naturalista,
como de repente lanzarme algo moito máis experimental e contemporáneo, o sea, non creo que estea reñido. Hmm. É certo que ás veces non é fácil a nivel mercado isto, non? Porque vivimos nun mundo moi, máis aló das etiquetas, vivimos nun mundo como moi compartimentado, en xeral para todo, para as ideas, para os circuitos, para todo, está todo como moi delimitado e non te podes sair, casi como non hai matices, non? Entón, bueno, ás veces é complicado como de primeiras chegar como a un certo público, non? Ou chegar ao teu público, pero creo que a clave está en, bueno, en ser persistente un pouco no que fas para pouco a pouco ir afianzando. E que ademais eu teño moi claro, sempre o que digo isto como persona que non é músico, nin crea, nin defende un proxecto en riba do escenario, nin a súa vida depende de facelo. Pero creo que é importante que fagades sempre o que queredes e como queredes, lóxicamente, pois igual pois te manter nunha zona delimitada, porque sabes que eso funciona mellor e tal, pero sempre querendo e facendo a gusto, porque despois vas a ter que defender esas cancións te van a acompañar toda a vida. E claro, Mm. se xa os artistas vos cansades das cancións despois de tocalas igual en 50 concertos nunha gira que diste, joder, xa outra vez cantar esta canción, joder, que coñazo. Se ainda por riba esa canción xa non te gusta nin te representa para nada o seu sonido, ostras, eso ten que ser un agobio absoluto, eh? Sí, a verdade é que sí, non me xa che direi cando teña máis anos e leve moito tempo tocándoas, pero sí que ás veces sí que o penso, esta xente que leva toda a vida cantando as mesmas cancións que, guau, eso tamén ten que ser a nivel mental moi, bueno, moi queimante, non? Quero dicir, entón por eso tamén é tan necesario. Bueno, aínda que é certo que, jova, tes que facer cousas para o teu público, non? Eso estamos de acordo, pero bueno, tamén ter a oportunidade de experimentar e sobre todo de non poñerte cortaprisas. A ver, eu falo dende tamén a miña posición, que é unha posición na que non estou dentro de, o sea, nun circuíto de superestrellas, non? Entonces, Sí, que aí quero decir que que pode ser máis difícil, o máis fácil porque xa te dá igual todo, que tes millóns de fans, ou máis sí. difícil porque tes millóns de fans e a ver o que pode pasar. Efectivamente, claro, efectivamente, non sei cal é o caso, despois cada un depende, non? Pero bueno, sí que me sinto con bastante liberdade e xa che digo, intento sempre a hora de crear como non ter prexuizos, a verdade. Mira, non che vou preguntar por cada canción como se crea, non che vou preguntar pola composición en sí, pero sí que che vou preguntar algo que últimamente estou como mantendo en todas as conversas, que é Mm. o de dar carpetazo á canción e dicir, vale, isto xa está, xa é como se vai a publicar. Eres das que lle dá mil voltas e xa é porque, pois mira, o que dicías antes, marco uns plazos e como chegamos aos plazos, pois publico isto, ou é relativamente fácil para ti dicir, vale, falar con Javi e dicir, vale, venga, isto vai así. No, non é fácil. O sea, sí que lle dou moitas voltas ás cancións antes de, o sea, cando xa decido, vai así, vamos a gravalo, evidentemente xa está, non? Pero sí que antes, o sea, o como vestir as ideas e como vestir as cancións, sí que lle dou moitas voltas. Ás veces é verdad que o teño como máis claro, non? E como, esta pídeme tal cousa, ou esta pídeme que sexa solo guitarra e voz, ou esta pídeme que sexa algo máis enérxico, máis movido. Pero outras veces hai moitas posibilidades, ábrense moitas posibilidades e entón tamén é difícil, pois a veces pechar o arranxo, pechar. E ao final, pois mira, sempre como a todo, hai moitas posibilidades e todas están ben, non? Ou ningunha está ben, non sei, pero quero decir que ao final decides tirar por un camiño e é o que é e está ben. E seguramente, bueno, por exemplo, haberá temas que igual en directo os facemos un chisco diferentes a como están no disco, pois porque me funciona mellor en directo e non tanto grabado, sabes? Ou ao revés. Ese tipo de cousas non me importa mudalas, porque eso, sí que creo un pouco tamén na liberdade dos directos e non facer as cousas sempre iguais. Mira, nomes propios como Lilaina, Margarida Mariño, Rasica Rapa, que entre outros músicos non que participaron aí, pero que colaboran, todas, imagino, supoño, amigas, compañeiras a máis de escenario, non? Xa en moitas ocasións con Bayuca e demais, pero que tal estas colaboracións? Que se sinte?
pois compartindo novas cancións e compartindo un novo proceso con elas. Pois foi outra das cousas moi bonitas tamén que tuvo este disco e tamén foi un aprendizaxe para min. Ao final, claro, facer a dirección musical, non, do teu proxecto, a dirección artística, digamos, pois implica eso, elixir tamén con quen ou pensar con quen vas a tocar, que instrumentos van participar. Neste caso, pois, eu sempre penso para as colaboracións realmente non como na música, o sea, penso o sea, como elevar esas ideas, non? Entón, foi moi chulo e foi unha aprendizaxe nova porque, claro, moitos dos instrumentistas das Lilaina, Margarida, Brasica, bueno, son instrumentos cos que eu, por exemplo, nunca gravara. Entón, claro, esa cousa de facer algo por primeira vez tamén é algo moi estimulante. Despois tamén complicado, sí, porque tamén hai que, claro, a nivel produción, hai que ver cando coincidimos, cando non coincidimos, cando coincide cando pode heavy, cando non pode heavy, entón, bueno, tamén esa parte, bueno, é complicada, non? Pero foi moi guai, a verdade, foi moi guai traballar con elas. Vital sobre todo isto que dicías tamén, ter bo rollo, ter que a colaboración non sexa simplemente solo por cifras, nin por Mm. cuestións de no, es que este tiene éxito, vamos a poñer a este, senón que haxa un feedback previo, un momento que digas ti, vai a compensar, vai a ser moito lío instrumentar todo, vai ser moito lío producir todo, vai ser moito lío cuadrar axendas, pero ese lío xa solo polo momento de vernos e compartir e despois dicir, hostia, temos esta canción, xa merece a pena. Sí, sí, a min desde logo sí que me o merece e ademais que é iso, o sea, os momentos eu creo que compartidos, non, con outras persoas e sobre todo na música é como que trascenden, non sei, para min é superimportante, sabes, como crear esta conexión persoal cos músicos, sucede nos escenarios, pero ao final tamén sucede na grabación, é como que se crea aí un vínculo moi chulo. E sí, a min dende logo compensoume o esforzo e o traballo, porque estou moi feliz, porque para min cada canción do disco é como un mundo, ¿no? O sea, un universo con un determinado mood, un determinado ambiente, entón, claro, as diferentes tímbricas pois axudan a crear esta atmósfera determinada, non? Entón, sí, estou moi feliz de telas, bueno, de que quixeran gravar en Anfibia, sí. Neste anfibio por veces que hai está atravesado por la melancolía, non? Está atravesado así un pouco ese tono, pero non está atravesado pola tristeza, porque a mí dicíame fai un tempo Luis Fercán, o entrevistaba, e me dicía que moitas veces dicimos melancolía, a xente pensa xa en tristeza, e a melancolía ao contrario, ten un poso máis positivo, entre comillas, un pouco máis luminoso, non? Que axuda a que as cancións pois, te leven por un lado de pena, pero ao mesmo tempo escoites e te sintas alegre, non? Sí, eu creo que acabas de escribir moi ben. A melancolía para min ten esa parte de positivismo tamén, de positividade, perdón, como de algo máis luminoso, non? Non é un afundirse, non, é un ver as cousas, no meu caso, non? Pois con nostalgia ás veces, pero con optimismo tamén, acerca do presente, acerca do futuro, e eu creo que en xeral as miñas cancións, aínda que ás veces falen un pouco pois, deste sentimento de, bueno, de buscarme, non, a mí mesma, de buscar o meu lugar no mundo, ao final a mensaxe sempre é positiva. Eu sinto así, a min gustame moito a melancolía, a verdade. E lieche nunha entrevista que falabas un pouco do amor tamén presente nas cancións e dicías como tamén como que o amor sempre o asociamos ao amor de parexa e non ten por que ser ese amor. Casualmente fai 2 semanas se publicou unha entrevista con Marián, que tamén a tiven aquí pola Canle, e falábamos desto, de que pensamos o amor como simplemente amor de parexa e hai amor fraternal, hai amor por un mesmo,
hai amor pola familia, hai amor por un animal, hai moitos tipos de amor que poden e deben estar presentes e hai que como reivindicar, non? Que isto sexa así. Sí, sí, efectivamente, no disco creo que canto en varios temas a este amor que a min nas letras non me gusta ser como super explícita en xeral, ¿no? Porque sí que me gusta que a xente se identifique co que queira, que cada canción e cada letra, pois a cada quen lle resone algo, pois dependendo da súa propia experiencia Hmm. vital, non? Entón, para min hai temas que igual os pensei dunha determinada maneira, non? Pensei en cantarllos a unha determinada persoa, que pode ser un amor pois máis fraternal ou un amor máis romántico, pero que outra persoa poda entender esa letra de outra maneira, a min eso pareceme maravilloso e un pouco o que fai tamén a poesía, non? E o poético. Entón, sí, eu creo que estamos moi acostumbradas a eso, non? O amor romántico, non? Pero non solo hai e eu cantolle moito sobre todo as sensacións e aos estados de ánimo que che fai os que che leva o amor, non? Xa sexa do amor dunha nai, dunha amiga, da túa parella, non? É como esa sensación de sentirse acompañada, de sentirse conectada, de sentirse segura, bueno, de tamén querer que esa outra persoa sexa feliz, querer todo o mellor para outra persoa, non sei, son conceptos, a verdade, que fan que a vida teña sentido, non? Para min, a verdade. E que bonito, que guai, sempre creo que poñerei como unha das cousas que me molaría sentir o que dicías agora, que o público, que o ointe, que a xente que te sigue faga súas as túas cancións, non? Que ti tes a túa idea, ti tes o porqué desa canción, pa ti seguro que escribila foi como unha sesión de psicólogo absoluta, porque igual De de terapia terapia. boa, pero Sí. despois eu estou escoitando e eu vou levar a un terreo totalmente distinto. Pasouche algunha vez, tanto co anterior disco como co que levamos agora, de que alguén te comentase, pois, oye, es que a mí isto me recuerda a isto e tal, e ti xa nese momento flipases de a onde o levou esa persona? Bueno, sobre todo é como que, sí, por exemplo, carta aberta, pois vouche poñer un exemplo que se me ven agora. Pois unha vez, unha rapaza, acercouse despois dun concerto e viña chorando, moi emocionada e decíame que esa canción, o sea, que gracias, que esa canción que a axudara a superar unha depresión, por exemplo, ¿no? Entón, guau, eso é como moi forte. E claro, eu cando escribín esa canción estaba facendo terapia, non? Para min mesma, de feito tamén a pensei un pouco como pensei cando a escribía en darlla como a outra persoa, non? Pensei noutra persoa para facela, pero nunca imaginei que podía servirlle a alguén como para sobrelevar algo tan forte, non? Entón, ou si, non sei, outras, as vidas caladas tamén me dixeron algunha vez que axudara a unha persoa a sobrelevar un duelo, cousas así como moi intensas e que cada quen pois, lle dá o seu significado porque, eu que sei, igual hai algo na letra que as conecta cunha vivencia persoal propia e eso me parece maravilloso, o sea, eso pareceme como o máis, non sei, o máis forte e trascendente que ten este oficio, a verdade. Mira, non son cifras, non son cartos, isto que estamos a comentar, non que a xente te diga, pois oye, esta canción me axudou a sair dunha depresión, pero sen dúbida é o maior éxito que podes ter os artistas. A túa carreira chegará onde chegue, te aportará Mm. económicamente o que sexa, pero estou seguro que dentro duns anos, pase o que pase, que oxalá pasen moitas cousas boas, pero pase o que pase, vas a lembrar destes momentos e vas a dicir, joder, mereceu a pena. Totalmente, mira que cho conto e xa se me poñen os pelos de galiña, porque é certo que aparte é a sorpresa tamén, non? Que dis: "Guau, como pode unha canción chegar a mover tanto", non? Mm. E unha alegría, claro, tamén, porque ao final
eu creo que canto tamén para eso, ¿no? Como para, en certo modo, sentirme conectada con outras persoas. Entón, claro, que chegue desa maneira a unha persoa, que sexa tan significativo na vida dunha persoa o que ti fas, para min ten todo, xa está, o sea, xa ten todo sentido, xa podo morrer tranquila, como a quen di, non? O sea, é o máis importante, por eso me encanta que a xente me escriba e me diga estas cousas ou despois dos concertos, xa me quedo como satisfeita. Pois a xente que está vendo isto xa sabe que se sinte cousas, que te escriba, que vaya aos concertos Sí, e se diga, porque é certo que, joder, faz as cancións porque dicías, tamén porque a xente poida sentir, e non é fácil que a xente sinta cunha canción, porque hai miles de cancións publicadas, non con todas as cancións se sinten, e cando hai esa conexión, a xente que o diga que se acerque a ti e o diga porque vaiche motivar para seguir, segurísimo, segurísimo. por suposto, a min encántame sempre falar coa xente e que cada quen me diga, pois eso, as súas impresións, sobre todo porque ás veces para min tamén son unha sorpresa. Entón tamén teño esa curiosidade por ver que resona, non, dentro das cabezas de cada quen cando escoitan a miña música, sí. Van a ter moitas oportunidades de facelo porque comentábamos ese concerto en Santiago de apertura, pero que teño aquí aberto todo o que vai a vir, Zaragoza, bueno, Zaragoza xa foi, perdón, Xa foi. estaba mirando eu aquí, Donosti, Ferrol, Zamora, Madrid, Albacete, Murcia, Uvieu, Gandía, Barcelona, máis por confirmar, xa está quedando unha gira curiosiña, Sí, sí, a verdade é que, ter todos eses bolos así xa antes de publicar o disco, pois, o sea, porque xa os tiñamos pechados de antes, pois é unha maravilla, síntome agradecida, a verdade, sí. E sobre todo tamén, bueno, pois por ir moito fora, que tamén está ben iso, ¿no? Como ver que ao final, a música a miña música, pois tamén ten boa acollida, pois noutros lugares, non? Eso é maravilloso, a verdade. Mira, por ir xa pechando, por ir poñendo o fin a esta conversa, que estaría mil horas, pero en algún momento hai que rematala. Fixemos ahora te comillas, un pequeno recorrido dende Carta Aberta ata agora, todo o que significa, pero eu quero preguntarche, se agora tiveses a oportunidade de falar coa Antía Muiño, que en algún momento tivo a idea ou o soño de dedicarse á música, de probar sorte, que lle dirías? Que estea tranquila porque está nun momento no que está satisfeita co traballo, está segura e confiada no que fai, que confíe, evidentemente, no seu, bueno, na súa mirada, na súa maneira de entender a música, porque hai un público que tamén o sinte así, e que quizáis que non pense tanto as cousas e que sexa máis de acción e non tanto de pensar, pero por eso mismo, porque ten que estar confiada no que fai. E iso a Antía do pasado, pero que che gustaría que pensase a Antía do futuro? Esa Antía que dicías ti fai un momento, non? Que oxalá entre uns anos ter moitas cancións, a ver, seguir moito tempo e a ver que pensas das cancións, pero que che gustaría pensar dentro de 20, 30 anos, estando na tua casa e dicir, ostras, estou así, isto pasou desta maneira? Sí. Bueno, pois que valore, non, cada pasiño que se deu, cada persoa a que chegou, non, a miña música, cada mensaxe bonita que me escribiron, cada escenario que pisei, valorar todos eses pequenos logros, porque ás veces pasan deprisa e non somos conscientes, non, realmente. Cando miro atrás digo: "Madre mía, cando empecei e o que conseguín", non, que bueno, pois hai que valoralo todo dentro da súa perspectiva, non? Evidentemente, pero para min é como agradecer cada pasiño, cada cousa que teño conseguido é super importante e espero eso non perdelo nunca, non dar por feito nada, saber que hai
moito traballo detrás, que é moi complicado abrirse camiño neste mundo e facerte o teu oco, non, dentro da escena e do circuito, entón agradecer cada logro feito. Que eso non sempre se consigue, verdad? Ese de, pues, simplemente, pues mira, tes agora unha gira de X conciertos que xa é unha maravilla, pode ser moitas veces que co fregor do ritmo que se leva de non parar de, pues ahora estás facendo a promo, 50 concertos, non sei que, non te paras a pensar, e o simple feito xa de ter anunciado unha gira, de poder, como dicías, antes de sacar o disco, xa ter unha serie de concertos, publicar un disco, ter unhas colaboracións que igual no momento non tes tempo de valoralo, pero, ostras, é que todo o que se consigue neste mundo que sabemos perfectamente por xente que coñecemos ou polo que te visto por aquí, tipo polo que coñeces, polo que compartes, que é moi complicado e a veces se perde esa perspectiva. Sí, e é fácil perdela, non? O sea, eu mesma ás veces teño como que reubicarme un pouquiño, non? Porque claro, todo isto, os artistas eu penso que temos que buscar o equilibrio entre o que conseguimos, entre o presente, non? E o que imos conseguindo e a ambición que temos tamén de chegar e de facer e de medrar, non? Un pouco. Entón, creo que hai que, no meu caso, a min váleme moito de, oye, báixate, reubícate, mira as cousas con perspectiva. O difícil é como manter, eu creo, ese equilibrio, porque a min, dende logo, non me fai nada ben estar pensando todo o rato, no, a donde quero ir, a donde quero chegar. No, o sea, quero como buscar ese equilibrio e ás veces non é fácil. Despois hai outras cousas, non, tamén complicadas, que isto de pensar, claro, de pensar todo o rato nunha mesma, Hmm. no teu proxecto. Claro, ti eres a xefa da túa música, a túa propia xefa, eres a dona do teu proxecto, eres ti a que tiras, porque teño a sorte, evidentemente, de ter un equipo que me apoia e que me axuda, pero bueno, a que tiro son eu, non? Entón, todo este estar pensando nunha mesma tampouco é bo, polo menos a min tampouco me fai moi ben. Entón hai que, pois, todo o rato equilibrar, buscar ese equilibrio co que temos e co que queremos ter. Sí, porque ao final tes un equipo, tes xente que te axuda, que xente que fai X cousas, pero ao final a cara e a decisión final é a túa e ten que ser moi complicado todo eso e estar demasiado centrada. Uf, eu sempre penso en que guai ter unha carreira, que guai que a cousa vaya ben, pero tamén, joder, que complicado manter esta estabilidade. Para min sí, ás veces un pouco, non? É como que, Dios, quero salir ás veces un pouco deste pensamento de todo o tempo pensando en cousas relacionadas co disco, en cousas relacionadas co proxecto, e iso, a cabeza non para, como se di, non? O sea, xa estás, acabamos de presentar o disco, pero xa teño que pensar no que, pois, no concerto de, non sei, de Madrid, ou no seguinte disco, ou na seguinte canción, non? Que quero compoñer. Entón, todo este tipo de pensamentos, ao final é moi fácil entrar, ás veces, nun bucle ou incluso nun ensimismamento, non? Nunha mesma, e é como, a min sírveme por eso tamén estar en contacto con xente que non é música e que, sabes, salir un pouco do círculo, porque da burbulla, porque hai outras cousas tamén na vida, non? Entón, pero claro, tes que ter ese equilibrio, porque por outra parte tamén tes que seguir traballando e seguir apostando por ti. Entón, bueno, sí, é complicado este equilibrio. Eu sempre digo que admirarei a todos os que facedes música, hasta que tes unha carreira dunha maneira ou outra, dun estilo ou outro, con máis números, con menos números, por todo isto que estamos a falar, que, ostras, é complicado e poder seguir adiante xa di moito de vos. Última pregunta xa, antes de pechar, quero que me recomendes, que me fales, que me digas dous, tres proxectos musicais que ti teñas aí no teu radar, que teñas aí como imprescindibles e que creas que todos debemos escoitar. Aínda que penses que xa os podemos coñecer, pero que ti digas, xa, me dá igual que os coñezades, e que os tedes que coñecer máis, porque este artista é o top, este grupo é non sei que. Quenes me dirías? Vale, a min estas cousas sempre me costan E moitísimo, por porque eso fago, porque é sei difícil. o difícil que é e que despois vas a acabar e vas a Sí, dicir, hostia, podía ter nombrado a este. E me gusta esta sí. preguntilla. A ver, claro, e ademais é o que me pasa, que
ás veces tamén me costa moito, sobre todo no momento de presentación de disco, de estar aquí na voráxine de presentar cousas miñas, e escoitar música Allea. allea. Cóstame porque eu sempre para escoitar un disco necesito un momento de calma, non me gusta escoitar cousas mentres estou facendo outras. Hmm. É dicir, preciso ese momento de atención, de pararme e escoitar música, sobre todo tamén polo disfrute, que ás veces un pouco que non me gusta tamén de cando estás neste proceso compositivo e tal, é que escoitas a música, pero xa pensas noutras cousas, ai, como faría isto, como gravarían isto, ai, mira que liña de baixo máis chula, ai, mira que cordas aquí, mira, como analizando moito, sabes? E Sí. iso é un pouco que non me gusta, por eso ás veces sí que necesito respirar un pouco e deixar un pouco de tempo. Pero bueno, dito isto, a ver, a quen se me ocurre? Hai moitos artistas, evidentemente. Mira, hai un artista que se chama Dora Morelenbaum, que a escoitei moito, a verdade, ten un disco precioso. A min son moi fan da música do Brasil. Teño tamén outro artista que recomendo moitísimo, co que teño ademais tamén unha colaboración que se chama Se Vítor, que me parece un artista e un poeta moi, moi, moi especial. E Dora Morelenbaum pois tamén encantoume ese disco, o sea, se non a coñecedes, creo que ademais tamén anda por aquí por España, aínda non a vin en vivo, pero suele xirar por aquí, paréceme un artista brutal. E despois, por recomendar a alguén da casa de Galicia, pois diría Néboa, que tamén seguro que os coñecedes, que creo que van sacar novo traballo dentro de pouco Mm. e que, bueno, a marxe de ser amigos tamén paréceme como bueno, persoas super creativas e moi diferentes e especiais. O sea, teñen un son tan característico que sonan a eles e iso é algo que me parece fundamental nun proxecto, non? Escoitar algo e que sone a ti. O sea, ter como ese selo de autenticidade que é super difícil de conseguir, Sí. pero cando se consigue é de valorar moito. Así que recomendo volos. Pois nos quedamos con esas recomendacións, a de Neo ademais que sí que creo que sí que veñen con novo traballo, e a outra que non coñecía e que eu xa me vou a poñer, que a máis mañán teño aí 4 horas de viaxe a Madrid en tren, así que mellor momento que poñerme aos meus casquiños aí pola mañán e a descubrir nova música que para algo as viaxes eternas sirven, Sí. poden servir para eso. Antía, non te vou roubar moito máis tempo porque andas aí a mil, son días complicados e non te vou a roubar. Si desexar que nun futuro, noutro momento, poidas volver por aquí para ter outra conversa que para min sería un auténtico placer. Seguro que sí, volveremos a falar. Moitas grazas pola entrevista. E a xente que viu isto, simplemente dicirlle que escoita a túa música, se alguén non te coñece, que vai a escoitar, que este Anfibia por veces mola moito, que Carta Aberta mola moito, que se paren a escoitar a túa música, como ti dicías, sentados, con tempo, co cariño e a dedicación que merece, e que nos vemos na próxima conversa, que queda un mes de marzo por diante moi guapo aquí na Canle, e que xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo onde nos vamos a ver, onde haxa música en directo, e se esa música é a de Antía Muiño, pois mellor que mellor. Ata a próxima, xente.